Dende hai moitos anos hai unha pregunta que de onde vimos os galegos, pois que levou distintas respostas dependendo da época a que nos dirixeamos, non? Francisco Xavier González García, neste libro titulado Celtas, Castrexos e Romanos, a procura dun pasado na historia de Galicia, pois fálanos desas tres épocas, de como apareceron os primeiros asentamentos celtas, das relacións que houbo entre os distintos poboacións, de como a partir dos romanos, bueno, pois digamos que se experimentaron distintas mudanzas e que todo isto pois nos leva todos eses procesos nos levan a entender un pouco o que ven sendo a Galicia posterior a estas datas.